De clausura del programa Mírate, impartido por la Asociación Erguete, destinado dentro de las acciones desarrolladas en la prisión para la consecución de la reinserción social. Yo creo que, sin embargo, ellos o ellas van a entender que ahora me dirija. Yo espero de verdad que con este programa, y no me cabe duda por el ambiente, que aquí se respira las cosas que se han dicho, lo cual pues ya indica todo, porque indica que el programa ha funcionado, que ha existido sintonía de apoyo. Porque cuando todo nos va bien, pues ya somos independientes y pues... pero que lo podemos unir a lo que nosotros pensamos también. Ben, estamos hoxe aquí tendo a oportunidade de visitar as mulleres que se atopan neste centro penitenciario da Lama. Estamos en concreto finalizando un programa en colaboración coa Consellería de Emprego e Igualdade e a Asociación Erguete, que é o programa Mírate. Este programa é un programa de reinserción social coas mulleres. En concreto foron 48 as mulleres que participaron no programa este ano, pero dende o ano 2016 levamos a case 300 mulleres atendidas. A Xunta de Galicia apostamos especialmente por atender os colectivos vulnerables de mulleres, como poden ser precisamente en este caso as mulleres que están reclusas neste centro ou ben que hai pouco que accederon a súa liberdade, porque entendemos que é fundamental para acadar, por unha banda, unha igualdade plena na sociedade, o que as mulleres teñan esta posibilidade de unha atención psicolóxica, dun programa de reinserción social magnífico con esta asociación, pero tamén dende o punto de vista laboral, porque sen dúbida para traballar por o emprego igualitario en Galicia precisamos en primeiro lugar traballar no que se refire a esa reinserción social para conseguir a continuación unha reinserción laboral e polo tanto unha igualdade plena e unha integración plena das mulleres e sobre todo das mulleres máis vulnerables.